Muchísimas gracias, señora presidenta. Supoño que todo o mundo se deu conta en Galicia. Probando. As directrices de ordenación do territorio... Esperamos un segundo, señor Núñez Feijóo. Señor Feijóo, ao señor Zapatero preguntaronlle canto vale un café. Vostede sabe canto vale unha Nintendo? Había basicamente dúas ofertas. É iso que quere decir? Quere decir o que quere decir. Entón vostede non sabe o que custan os xoguetes? Eso é imposible. Nin o mago Antón é capaz de facer eso. Señor Quintana, que lle pediu usted aos Reis Magos? E se lle traen un balón de fútbol, que faría? Remate. E os Reis Magos saben falar galego? Falan o galego millor que a min. De verdade? Señor Touriño, este verán creo que colleron tomando sol en Ibiza. É verdade? Teño aquí a foto, non o va a sacar por prudencia. Que a saque, que a saque, que a saque, que a saque, que a saque. Bueno, Dalle vergonza, dalle vergonza, dalle vergonza, dalle vergonza. Ten gracia, non? Señor Quintana, eu mañá vou comer marisco e torte de queixo. Vostede que vai comer? Señorías, nós o que queremos é moito máis que eso. Pois vai coller uns pouquiños queriños máis. E que vai facer vostede despois das vacacións de Navidad? Toca rebaixas. Moitas gracias, por favor. Agotado a orden do día, levanta a sesión e moitas gracias e boas noites.